Ola, vou gravar un vídeo sobre este primeiro tema da materia de ciencias sociais. É un tema importante porque é o primeiro tema no que imos tratar a xeografía. Vos sabedes que en ciencias sociais hai como dous apartados, dúas partes ten a materia. Unha parte de xeografía, que ten que ver con mapas, con países, con lugares, ríos, montes, e depois hai unha parte tamén de historia, dos feitos pasados. Este primeiro tema, a unidade 1, que ten ese título, Europa, relevo, clima e paisaxe, tamén nos serve para introducirnos no tema da xeografía. E para iso é importante coñecer algunhas cousas, algúns datos, algunhas ideas, hai que ter uns coñecementos para podernos introducir como é debido no noso continente que é Europa. Entón, antes de falar de Europa, pois convén ter claras certas cousas que teñen que ver con mapas, con coordenadas, con meridianos paralelos, as cousas que estamos mirando na aula durante estes últimos días. E quero facer este vídeo para reforzar un poquinho iso, que quede tamén a vosa disposición e que o podades repasar cando vos queirades ou podades. Ben, do que estamos falando na aula, eu quero repetilo, que vos valga de explicación para tamén que quede aquí pendente, temos que ter claras estas dúas cousas que son a latitude e a longitude, porque a latitude e a longitude van nos servir para identificar calquera punto da Terra. Que é a latitude? Bueno, a latitude realmente é a distancia que hai desde calquera lugar da Terra, a distancia que hai á liña do Ecuador. Esa distancia pode ser norte ou sur, dependendo de onde estemos colocados, onde este ese lugar. Se está cara ao norte do Ecuador, pois será latitude norte. Se está cara ao sur, será latitude sur. Evidentemente, para saber isto, temos que ter moi claros os puntos cardinais: norte, sur, leste e oeste. Esta latitude indícase en graus. Pode ser de 0 ou a 90 graus, porque realmente é como se fose un ángulo. Un ángulo de 90 graus, o ángulo recto, indica o polo norte ou o polo sur. E o cero é a propia liña do Ecuador. Como curiosidade, a latitude do colexio é 42 graus 33 minutos norte. Isto quere dicir que é un pouco máis de 42 graus de latitude. Por suposto norte, porque realmente toda Europa está no hemisferio norte, por tanto toda Europa ten latitude norte. Pero con isto non é suficiente. Necesitamos indicar a latitude, pero tamén a longitude. E que é a longitude? É algo semellante ao que miramos. É a distancia desde un lugar calquera ao meridiano de Greenwich, que é outra liña imaginaria que neste caso une o polo norte co polo sur, unha liña vertical, para que nos entendamos. Pode ser oeste ou leste, e tamén se indica en graus. Neste caso pode ser desde 0 a 180 graus. A longitude do Ceides Estrela-Ballón referimos lóxicamente a longitude como unha cousa xeográfica, non falamos do longo do edificio. A longitude do Ceides Estrela-Ballón é 8 graus 42 minutos oeste. Como vedes, temos unha longitude, un número pequeno. Isto significa que estamos bastante cerca do meridiano, por iso a nosa longitude ten este número pequeno, 8, pouco máis de 8. Un pouco máis, algo máis de 8, estos son minutos, pois casi 9. Ben, avanzamos. Estas liñas imaginarias, as fundamentais son estas dúas, que son as que nos serven para indicar as coordenadas. Liña do Ecuador, como vedes, esta liña é a que nos serve para separar, para diferenciar o hemisferio norte e hemisferio sur. Nos vivimos no hemisferio norte. Toda Europa está no hemisferio norte, porque está da liña do Ecuador cara ao norte. Tamén está América do Norte, Groenlandia, gran parte de Asia, unha parte importante de África, está no hemisferio norte. E no hemisferio sur, máis o sur do Ecuador, temos gran parte de América do Sur, unha parte importante tamén de África, temos tamén Oceanía e algunha parte de Asia que está dentro deste hemisferio sur, porque por ela pasa o Ecuador. Entón temos latitude norte e latitude sur. E a outra liña importante é o meridiano de Greenwich,
que como falamos na aula, por curiosidade, Greenwich é unha localidade que está moi cerca de Londres. E esa sirve de referencia para a longitude de calquera punto da Terra. Foron os ingleses os que marcaron ese meridiano que serve como esa liña que é a primeira, tamén se chama meridiano primeiro ou meridiano cero, e serve para indicar a longitude. Como vedes, España está moi próxima ao meridiano, de feito pasa por algunha parte de España. Por lo tanto, a nosa longitude é pequena, porque estamos moi próximos. A distancia que hai entre o cole de Bayón e este meridiano é, como miramos antes, de 8 graus e 42 minutos, porque estamos moi próximos. Estamos algo máis lonxe do Ecuador, por iso temos unha latitude de 42 graus aproximadamente. Con estas dúas liñas eu podo marcar calquera punto da Terra. Sei que aquí, onde estou marcando, ten unhas coordenadas, aquí ten outras, calquera punto que queira indicar, podo sinalalo se sei a latitude e a longitude. Ben, abrín agora o Google Earth, que é outra ferramenta valiosísima, moi útil, que eu aconsello vos que a teñades nos vos ordenador, se podedes. É gratuita, podela descargar e instalar. Preguntades sempre antes a algún adulto da casa para que vos poida axudar e para que vos dea permiso para facelo. Pero se o facedes, teredes a ferramenta que utilizamos na aula. É unha ferramenta, xa digo, moi valiosa e moi útil para este apartado das ciencias sociais en sexto de primaria. No Google Earth, pois, temos a opción de marcar as liñas, estas liñas imaginarias, que nos van servir para indicar as coordenadas de calquera punto da Terra, como estamos facendo nese xogo de coordenadas na aula. Repasamos esas liñas. As liñas principais. Esta é a do Ecuador, ven aí o nome, toda esa liña, alrededor de todo o mundo, son 40.000 kilómetros, esta liña imaginaria, vai nos servir para indicar a latitude. Latitude norte, xa sabedes, cara ao norte, hemisferio norte, si, latitude sur, cara ao sur. Por iso vemos as Ns que hai aquí, N, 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 porque todas estes son latitude norte. E aquí S, S, S significa sur. A outra liña da que estamos falando que nos interesa ollar ben é a liña do meridiano de Greenwich, que é esta liña que serve de meridiano principal. Aquí pon primer meridiano, que é o mesmo que meridiano de Greenwich. Esa liña que marca a longitude. A partir de aquí contamos a longitude. Se aproximamos un poquinho, vemos aquí longitude 1 grau 30 minutos, 2,30, 3,30, 4,30, 5,30. Vedes que vai aumentando porque nos estamos afastando cada vez máis lonxe do que é o meridiano que marca o cero. Nós que estamos por aquí, 8,45, 8,15, esas son a longitude dos lugares que hai en Galicia. 7,45, 7,15. Ben, e diredes vos, pero, profe, aquí hai máis liñas que estas. Por suposto, porque realmente despois temos liñas infinitas. É dicir, o Ecuador é un paralelo, non? Pero o paralelo do Ecuador, que é o paralelo cero, non significa que ese é o único. Despois vai haber un paralelo 1, un paralelo 2, un paralelo 3, un paralelo 4, un paralelo 5, estas liñas que van formando unha cuadrícula completa. Iso é o que nos vai axudar a marcar calquera punto. Todos eses son paralelos. E igual temos en vertical outras liñas, estas brancas que aparecen aquí no Google Earth, estas liñas son os meridianos. O de Greenwich é o primeiro, é o cero, é o principal, pero aquí temos máis meridianos. Como vedes, se aproximamos van aparecendo máis. O meridiano 1, o 2, o 3, o 4. Aquí temos o 3, este sería o 3, este é o meridiano 4. Indica os graus. O meridiano 5, 5 graus de longitude. O este, o 6, o 7, 8, 9, 10. E con ese cadro, con esa cuadrícula, temos todos os lugares da Terra identificados. Ben, aproveitando o Google Earth como fixemos na aula con este xogo, vou marcar algunhas coordenadas para que recordemos en que consisten e para que serve isto.
Por exemplo, podo dicir, vou dicir unhas coordenadas xeográficas, a ver que sitio é. Marco 41 graus norte. Iso significa que a latitude é norte e que estou a 41 graus da liña do Ecuador. E agora teño que marcar a longitude. Eu vou marcar longitude 89 graus leste. Poño unha E porque en inglés leste escribese east, escrito east. Isto está en inglés. Entón, bueno, poñémolo así, pero te declaro que eso significa leste. Marcamos a ver onde nos leva. Creo que nos levará a Asia. Por lo menos a miña era o que eu quería facer. Estamos neste punto en concreto, que é un punto que está dentro de China. Ese punto, que ven aí con esa chincheta amarela, ten esas coordenadas. 41 graus norte, esa distancia que está do Ecuador, a latitude, o vedes, aquí está o Ecuador, non é este, é este de aquí. 41 graus de latitude norte e unha longitude de 89 graus leste. Estamos a 89 graus do meridiano de Greenwich, que era este de aquí. Elixín aquí 89. Este punto coincide dentro de China. Vou indicar outro punto e con iso xa remato o vídeo. E vou cambiar a latitude, vou cambiar a longitude. Se agora marquei norte, vou marcar sur. Se antes marquei leste, vou marcar oeste. Tamén vou cambiar os números. Vou poñer 23 graus sur, con tal, a latitude, a distancia ao Ecuador vai ser de 23 graus, pero neste caso sur, con cal vai ser hemisferio sur. E vou poñer, pois en antes longitude leste, pois vou poñer longitude oeste. E vou poñer, pois, 68 graus oeste. Poño W porque en inglés tamén é west. A ver que sitio da Terra é ese punto, esas coordenadas. Tamén caímos nun lugar que é terra, que non é mar, e eu calculo que debe ser América do Sur. América do Sur, creo. E efectivamente estamos en Chile. É un punto que está en Chile, bastante cerca da fronteira con Bolivia e con Argentina. É unha zona que é coñecida que é San Pedro de Atacama, é unha zona que tamén é curioso, claro, porque ao final, cando estamos marcando lugares con coordenadas, estamos indicando lugares da xeografía do mundo. O deserto de Atacama, que é un dos desertos máis secos do mundo. Apenas chove. Poden pasar moitísimos anos sen que chova. É unha zona moi seca de América do Sur. O sea, se pode case apreciar pola imaxe. Incluso o Google Earth ten a opción da visión a nivel do chan. A ver se topamos aquí, se houbera opción. Non temos xusto no lugar da chincheta nesas coordenadas, pero sí que temos un lugar aquí próximo e aquí tamén próximo. Vou ir aquí para que podamos ver a paisaxe. Así tamén combinamos un pouco o coñecemento das coordenadas, dese lugar concreto e de que aspecto ten. Ollade, mirade que sitio. Que sitio de Chile, como vedes. Moi pouquiña vegetación, un lugar moi seco, unha extensión enorme de terreo. Aquí temos un letreiro. Bueno, non deixa avanzar moi ben, pero bueno, a idea é un poquinho ver a vista de emergencia. Pon aí, claro, lógicamente está en español, porque en Chile o idioma, un dos idiomas, pero bueno, non o único, pero o idioma que se fala principalmente o español. Temos aquí montes nevados. Como vedes, o Google Earth é unha ferramenta gratuita que nos vale para practicar, coñecer, aprender o que son as coordenadas xeográficas, o que son esas liñas imaginarias que necesitamos para saber as coordenadas e que, ademais, inclúe a estas vistas a nivel de chan, das estradas, nas rúas, das cidades, que nos permiten coñecer o planeta dunha maneira tamén moi visual, moi motivadora. Creo que a todos nos gusta botarlle un poquinho unha ollada
a estas ferramentas. Por lo tanto, se nos vale para aprender, pois benvida é esa. Ben, farei máis adiante máis vídeos a medida que vayamos avanzando nesta unidade, nesta materia, para que os teñades aí sempre a vosa disposición e que cando poidades, pois podades volver e revisalos. Creo que vos pode tamén axudar a dúbidas que poidan quedar. E como a veces na aula é complicado, que sodes moitos, e a veces pois, xa sabemos que non sempre é fácil, pois aquí con máis calma, sin distorsións, a veces sin interrupcións, pois tamén, por que non? Se nos axuda, podemos facelo. Así que nada máis, un saúdo e ata o próximo vídeo.